Este vídeo vai ser un pouco de autopromoción do meu vídeo anterior. Teño un vídeo de case media hora no que conto cando eu traballei sendo eu a intelixencia artificial, ou seja, natural porque era eu. Idelo ver, dura case media hora, cando teñades algo que facer podedelo escoitar, non hai por que velo. Poñedes aí o teléfono e escoitadio. Mas vou non subir a YouTube. Vou non autopromocionar porque acabei no de subir e mandaron un TikTok donde unha moza sae con varios mandilóns de cadros dicindo algo así, como se cando ela sexa vella usará ese mandilón porque as señoras en Galicia todas van con mandilón porque a súa aboa ela só lle viu quitar o mandilón nos domingos e así se tiña que ir facer un recado á cidade e hai uns anos alguén lle pediu a intelixencia artificial que fixese como un retrato de todas as mulleres españolas por comunidade autónoma e pareciunos moi mal, porque en todos puxo así unha moza máis ou menos ben ao xeito, e en Galicia puxo unha vella. Pareceunos moi mal. Pero somos nós, as mesmas persoas que alimentan eses algoritmos, esas intelixencias artificiais, con estereotipos. Daquela, ides ver o meu vídeo porque eu son unha señora dunha idade e esta falaba de aboas. A miña prima Ana lévame a min un ano e vai ter o seu segundo neto, é unha aboa, somos as matriarcas, sí? E non somos iso, non somos esa señora dos anos 60, nin dos 70, e temos cousas que contar e somos a veces historia viva, como eu no meu vídeo anterior, non? Da internet, da vida tal como é. Hai que ter cuidado como alimentamos o algoritmo. E non, seguramente, cando seas vella, pois non uses eses mandilóns. Ou sí, para traballar. Pero non é que vas chegar ti un día, e digo, como señora que ten 47 anos, que ti te vas levantar e vas dicir vou poñer o mandilón porque eu necesito estar sempre con mandilón porque eu son gallega, non? Isto non vai así. Imos cos tempos. Somos vellas dos tempos de agora, non dos tempos de antes. Mirade como somos as vellas que hoxe contamos contos. Eu este ano fun ver os Contos na Lareira ao Teatro Colón e ao mellor xa non contamos os contos na lareira. Contamos os contos noutros